17 minutos, continuamos en Vigo y por hoy Saludamos ya o presidente da Xunta de Galicia Alberto Núñez Fijó, que tal, moi boa tarde qué tal, moi boas tardes Grazas por estar aquí con nos en Vigo y por hoy Grazas por achegar os estudos de, de Radio Vigo Presidente, non sei como está Vostedes seguindo todas as noticias que chegan Dende de Madrid, dende a capital de España Pactos de goberno, vosted además como presidente Do Partido Popular de Galicia sí. ¿no? Pois pues, eh, estamos seguindo igual que A imensa maioria dos galegos E eh, dos restos dos españoles, ¿no? Estamos observando que eh, están transcurrindo as semanas, que as eleccións eh, se fixeron fa, fai máis de un mes, que sabemos, eh, por lo tanto, o resultado das urnas dende o 20 de dezembro, eh, que non estamos dando o mellor exemplo aos ciudadanos, non? ni nos estamos tomando eh, como se merece eh, pois en serio as institucións eh eso é malo para todos, non beneficia a ninguén, é malo para as forzas políticas, é malo para os partidos políticos, é malo para a estabilidad da economía, é malo para as expectativas da xente que non ten emprego de encontrálo en definitiva, pois estamos deseando pois eh que haya un goberno en España porque sin goberno as, os intereses erais se deterioran, pero parece complicado que Se, Parece complicado, a solución, ¿no? ainda que eh, o que ocurriu nestas eleccións eh, xa ocurrir outras veces ¿no? O que ocurre nas eleccións de 20 de dezembro é que ninguén ten maioria suficiente para gobernar Eso xa ocurriu unha ou dúas veces co Partido Socialista, eh, tamén coa, co, co UCD Ocurriu co primeiro goberno do Partido Popular, ocurriu co goberno do señor Zapatero sí eh, o que non é eh, eso digo que xa ocurriu o que nunca ocurrira é eh, que bueno pois o segundo partido a bastante distancia do primeiro, pois que este empeñado en non deixar gobernar o que gañou as eleccións, no? Eso é a primeira vez que ocurre, no? Ahora, en non ter maioría suficiente para gobernar en España, pois ocorreu 4 ou 5 veces, eh? Que o segundo partido non deixe gobernar o primeiro, esta é a primeira vez que está ocurrindo. Pode cambiar as declaracións de hoxe de ciudadanos falando de la corrupción lo condiciona todo, Juan Carlos Girauta, portavoz no Congreso, presidente. Mire, que, que, creo que en este momento en España hai moitas sumarios abertos ¿no? pero o ciudadano está gobernando con o Partido Socialista en Andalucía ¿no? se si hai unha causa, unha macrocausa utilizando diñeiro público ¿no? donde están imputados os dous presidentes a Junta de Andalucía que non é un tema menor, que ademais eran presidentes do Partido Socialista Obrero Español E donde estuvo imputado pois máis de 150 persoas da Administración da Junta de Andalucía Pois ciudadano está gobernando co Partido Socialista en Andalucía no? O que hai que facer coa corrupción é primeiro detectala, perseguila e xuzgala E expulsar a esa xente no? E por tanto, mire, eu estou satisfeito de que un goberno neste momento O Partido Popular, pois, sexa implacable eh, a través dos instrumentos do Estado das Forzas e Corpos de Seguridade e que a xustiza tamén este sendo implacable con calquera persona que utilice o seu cargo para lucrarse ou para enriquecerse. Eso significa que a democracia funciona, ¿no? pero eh, de eso a que interrumpa a gobernabilidade do país, bueno, se si fóramos así, pois pues imagínese vostede en Andalucía como ciudadanos podía formar parte da maioría que sustenta o goberno da Junta Andalucía. Se Ciudadanos pide, por exemplo, o Partido Socialista un pacto a la Riojana, dicir, que a primeira cabeza eh, sea sustituída por outro candidato, vostedes están as non sei como ve vostedes de Galicia, señor Fijó, que, que vostedes sea o, é o seu nome nesas quinielas, falase tamén de Cifuentes, ora de Santa María... Pero as eh, sempre son eh, de partidos que ainda non se celebraron. Por eso, siente sí, que era sí. acertar a Quiniela, pero este partido ya se celebró, ¿no? Ya es como ya hacemos el resultado. O Partido Popular saca 123 escanos e a segunda forza que o Partido Socialista saca 90. O Partido Popular saca 1.700.000 votos máis que a segunda forza que o Partido Socialista. ¿no? E o candidato, había catro candidatos a presidencia e goberno de España. Sí. ¿no? O señor Iglesias, o señor eh, Sánchez, eh, o señor Albert Rivero o señor Rajoy. E dos catro candidatos hai un que gañou e tres que perderon. ¿no? Por tanto, os españoles xa falaron. os españoles cubriron a Quiniela o 20 de dezembro e hai máis de 7.500.000 e medio de españoles que apostaron porque o señor Rajoy se xa eh, o candidato en aquel momento E agora que poda ser o presidente do goberno de España, pero verdade, eu creo que non non nos merecemos. Non nos merecemos que despois de chamarnos as urnas non haxa un goberno en España. E non nos merecemos que un partido tan importante que gobernou España 22 anos, Partido Socialista obreros, uh -huh. pois non acepto o resultado, ¿no? Porque non hai ningún presidente do goberno eh, en España que poda xelo con 90 escanos que non hai ningún non, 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 non é razonable eh, o lógico é que neste momento o Partido Socialista se debata un, en apoiar a Pedro Sánchez para que uh -huh. continue mellorando os seus votos, ou dous, en sustituir a Pedro Sánchez como secretario xeral porque obtivou o peor resultado da historia do Partido Socialista pero que queramos convertir un fracaso nun éxito e que queramos convertir o que perde as eleccións en presidente do goberno de España, eh, creo que os españois insisto, non o merecemos. Voste debe a Rajoy como candidato á presidencia? Pero a miña opinión forma parte dos sete millóns e medio de votos, non? Eh, hai sete millóns e medio de ciudadanos galegos e españois que o ven como eu, por iso foron a votar, non? E esa é a situación, eu reitero, ahora dicen que, bueno, que o señor Rajoy ten, non pode ser eh, o candidato, nin pode ser o señor Sánchez. Pero que o señor Rajoy e o señor Sánchez, eso sí, con unha gran diferencia, son os dos candidatos que teñen máis votos, non? E son os dos candidatos dos partidos que tuveron máis votos nas eleccións Créame, me, neste momento, se si falamos alemán, xa teríamos goberno. Uh -huh. Habería unha sí, coalición, sí como hai en Alemania, como hai en Austria, como hai en outros grandes países da Unión Europea. Si fóramos franceses, teríamos suscrito un pacto polo constitucionalismo, eh, por lo tanto, me, cando houve o agora en Francia e a extrema dereita, o señor Le Pen, pois parecía que podía gañar en algunhas rexións francesas, o Partido Socialista lle solicitou os seus militantes que votaran o Partido Popular de Sarkozy, non? Uh -huh. Fíxese a gran diferencia entre eh, a República Francesa e eh, algúns políticos españois. Eu creo que España, os, eh, os españois non merecemos menos que merecen os franceses, os alemáns, os ingleses, non? Merecemos un goberno que saia das urnas, merecemos un presidente que teña máis votos, máis escanos, e merecemos, en definitiva, ten un primer ministro europeo que se sente no Consello de Ministros de Europa e que se diga, bueno, este cañoa eh, cañou as eleccións en España. Porque si temos un primer ministro español donde todo o mundo cando entre se pegue codazos dicindo, fíxate o que ocurrió que España, este señor perdeu as eleccións e, sin embargo, despois de rocambolescas coalicións, resulta que quere ser eh, o primer ministro. Bueno, o millor, Aritméticamente será o primer ministro, pero... Ese posible de pacto, de voto, como analiza, no. e xa regresamos a Galicia, señor Núñez Feijó. Quería preguntarle, como ve esa posibilidad PSOE, Podemos, máis PNV e eh, abstencións que podan chegar de RC ou de outros partidos? Como a maioría dos Creo Que o que en teoría, falase de que se está negociando. Sí, como a maioría dos ciudadanos. ¿no? O sea, asistimos o pasado venres a unha rol de prensa inédita na democracia occidental, donde o tercer partido que saca 69 escanos da unha rola de prensa despois de visitar o xefe do Estado e nos anuncia que trasladou o xefe de Estado eh, a súa decisión de formar un goberno co Partido Socialista eh, como el, o señor Pablo Iglesias de vicepresidente e esa rola de prensa pois atrae con distintas personas de Podemos os que xa nomean ese acto ministro de Defensa, ministro de Exteriores, ministro de Interior, ministro de Economía e ministro de Plurinacionalidade. Pois, insisto, non, non é unha política contemporánea esta. Esta é unha política de outros hemisferios e de outros países, Atlántico en medio, pero esta unha política en Europa sería eh, imposible, ¿no? Si eso foi esperpéntico, o esperpento tamén se produxo cando o señor Pedro Sánchez, despois de enterarse polo sí. rei uh -huh. e polos medios de comunicación desta de desta noticia, pois pues, en vez de dicir, "Oiga, non vou a seguir eh, falando porque é unha afronta A democracia española e as institucións, eu non podo aceptar que ninguén me nomee, eh, se nomee vicepresidente, e me nomee os ministros do meu governo", pois pues, non dice que está disposto a velo e a construir eh, un acordo contra a natura. ¿no? Eu creo que o señor Pablo Iglesias é o que manda en este momento. ¿no? Eh, o Partido Socialista está en mans de eh, Podemos e Pablo Iglesias. Si, eh, o partido, eh, si o señor Iglesias quiere pactar co PSOE, pois pues haberá pacto. E se si o señor Iglesias pois non quere pactar, pois non haberá pacto. ¿no? E isto é triste, ¿no? porque eu creo que a nave e o patrón de ese pacto pois lle corresponde no seu caso o Partido Socialista nunca a, a Podemos pero eu insisto non vou a perder a esperanza creo no meu país somos un gran país e eu antes coitaba ou polo menos algunhas manifestacións nos medios de comunicación do presidente González pois uh -huh. votamos moito de menos no? Decir, eh, votantes ou non votantes do Partido Socialista votamos moito de menos a unha persona que sabe que España é moito máis importante que a carreira política incipiente do señor Pedro Sánchez ¿no? España é un país de 47 millóns somos a cuarta economía da Unión Europea somos o quinto país máis importante da Unión Europea eh, non pode ser que veña unhos señores pois a reírse das institucións, a reírse do resultado democrático e a proclamarse vicepresidente e nomear ministros. Mire, isto uh, non ten antecedentes nas democracias occidentais e isto é un esperpento máis propio de Vallenclan, ese autor galego eh, universal sí. que da política actual que estamos vivindo. En Galicia temos Eleccións este ano, toca, 2016, hai que buscar candidato no PSD-PSOE, en, en Marea, ou nas Mareas Atlánticas, no Bloque Nacionalista Galego. E pregunto lle tamén, no Partido Popular tocará? Claro que tocará. De no Partido Popular esta semana vamos a facer xuntas directivas do noso partido en Pontevedra, en Ourense e na Coruña. Oxe pola tarde na Coruña, o berres en Pontevedra e en Ourense os Xoves, no? Por tanto, eh, xa empezamos, no? Empezamos primeiro a entender a mensaxe que nos deron os ciudadanos nas municipais Que nos mandaron unha mensaxe Mire, vostedes aguantaron durante a recesión económica, durante sí. a crisis Pero eh, necesitan vostedes reaxustar a súa mensaxe Reactivar determinadas eh, caras eh, Reconectar coa sociedade E necesitan facer unha aposta pola renovación do seu partido no? Bueno, vamos a escoitar os militantes nas provincias, nas catro provincias, ¿no? Finalizado isto, que finalizará a mediados de marzo, pois agora toca tamén que unha vez que teñamos o partido coa renovación en nas provincias, pois es ver eh, cale ese partido eh a que líder elixe para eh volver outra vez a presentarse en la Junta de Galicia e intentar sacar un resultado que la que estabilidad de la Junta, que garantice o que no tenga un gobierno de España, que garantice que haya un presidente después de las elecciones, que haya un gobierno después de las elecciones y que sigamos eh, creando empleo, eh, sabiendo que todavía hay miles y miles de familias galegas afectadas por la crisis, que hay miles de fogares que tienen dificultades uh -huh. para llegar a fin de mes. En definitiva, vamos a, a, a trabajar, pero eh, digamos que eh, el disparo de salida está dado y esta semana, empezamos a, a concretar. Ese tomamos nota, presidente, contrasta o se ve reflejado en esos cambios, no sé, gobierno, ese departamento de política social, co exalcalde de Ferrol, José Manuel Reyes también. Con Jesús Vázquez Almoiña, sí. un bello conocido de esta zona, alcalde sí, sí. de Bayona como consejero de sanidad. Sí, efectivamente. No puedo dar una mensaje que no empecé por mí mismo. ¿no? Nos, uh -huh. Después de mayo dijimos ahí hay que hacer una renovación de ideas, de proyectos y e de personas. Lo eh, primero que hicimos fue una remodelación en la de Galicia, pues creando una consejería exclusiva de política social. eh facendo unha renovación na Consellería de Sanidade traendo un médico que ademais foi xerente do Hospital do Mexoeiro e que ademais eh foi alcalde por decisión dos dos seus ciudadanos por maioría absoluta consecutiva eh, en Bayona e que coñece moi ben a área sur eh, de Galicia, é dicir toda a área de Vigo, eh tamén pois eh desdoblando a Consellería de Pesca e eh, creando unha Consellería de Agricultura, porque entendíamos que xa podemos eh, bueno, ter un goberno de 10 consellerías. Cando cheguei había 13, baixamos a 10, sí. volvemos a baixar a 8 e ora volvemos a estar a 10. Entendimos a mensaxe e eu espero seguir entendendo o meu povo porque se non son capaz de interpretar o meu povo, o meu povo non confiará nos. Falando dunha desas novas consellerías, Medio Ambiente, traballa arreo para tentar solucionar o tema do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Vigo. Vostede plantexou esa modificación da lei do solo, estamos a expensas da decisión de Alternativa Galega de Esquerda, non sei, presidente, como ve, porque falaba a conselleira de que quere elevalo o pleno de febreiro, se haberá posibilidade de, de eh, convencer a AGUE, Alternativa Galega de Esquerda, para que aproben esa comisión previa a modificación e que, por portanto, se poda debatir no Parlamento. Mirenos, eh, sabendo a importancia que lamentablemente, negativa que vai a ter eh, as sentencias reiteradas do Tribunal Supremo que anula o plan xeral de ordenación urbana de Vigo, automáticamente eh, nos dimos conta da enorme trascendencia que isto supón ah, en segundo lugar trasladamos a ciudad de Vigo o noso firme compromiso para que de acordo coa lei, fagamos todo o posible para que Vigo non sufra máis do que lamentablemente vai a sufrir como consecuencia da anulación do seu plan xeral E en terceiro lugar trasladamos o Concello de Vigo que é, o que ten a competencia exclusiva na a, elaboración do plan xeral, sí. pois toda a, o noso apoio legal. A tal efecto, o que presentamos é eh, un proxecto simplemente para debatir no Parlamento, eh, crear un artigo para que non se pare as cuestións eh, fundamentais na cidade de Vigo, que son catro. A Citroën Es decir, ampliación de, de Citroën Que se poden seguir facendo naves para ampliar Citroën E dar eh, acollida ás furgonetas Que temos conseguidas As novas furgonetas sí. A Ciudad de Justiza E eh, o tema de, eh, da Estación Intermodal sí. eh, Esas cuestións son fundamentais Pode haber alguna outra cuestión Sempre que cumpla a urxencia a necesidade E que os promotores sexen as administracións públicas Hai legislación estatal E, polo tanto, legislación que podemos facer en Galicia Que acredita unha solución E a nosa sorpresa... É que os partidos que dicen que son producto das asambleas, que son producto de escoitar a xente, que eh, a xente é o que lixo os seus representantes, bueno, pois que non que non podamos falar, ¿no? que non podamos debatir. Eu, eu non digo que o apoyen, pero polo menos que non lo deixen debatir no Parlamento. Porque se si siguen así e non lo deixan debatir, que ainda hai prazo ato 9 de, de, febreiro, pois evidentemente vamos a perder tempo. ¿no? Eh, Por lo tanto, pois tenemos que buscar outra solución. E eu, o que temos demostrado é que cando caí o plan xeral automáticamente buscamos unha solución e eu quero decirlle os vigueses, e quero decirlle os traballadores de Citroën e da industria auxiliar do automóvil e tamén os funcionarios públicos da xustiza e a todos os usuarios do transporte sí. público en Vigo, pois que vamos a poñer encima da mesa outras alternativas, pero espero e pido simplemente que nos deixen debatir no Parlamento unha solución para Vigo, porque Vigo ten un grave problema, eh non podemos mirar para outro lado, nin podemos enfrontarnos creando máis problemas do que Vigo xa ten. Vostede que ten fío directo con Citroën, hai preocupación por este asunto, tendo en conta que estamos falando da canova da importancia que ten o traballo futuro na factoría de PSA Peugeot Citroën. Sin dúbida que hai preocupación, e eu entendo a preocupación e a comparto, por eso buscábamos eh, facer eh, unha adición nun artigo da lei do solo que se está tramitando, co cual non perderemos ningún minuto, e en febreiro teríamos unha solución para Citroën. Claro que hai preocupación, porque Citroën costoulle moito e tuvo que competir con outras fábricas do grupo en todo o mundo e conseguiu, pois, 2 millóns de, de furgonetas, e que as novas furgonetas se fan aquí, non? E iso é traballo para moitísimo tempo, pero para Citroën e para a industria auxiliar, sí. porque boa parte das pezas desas furgonetas se van a facer en Vigo, no? Claro que hai preocupación, e eu entendo esa preocupación. É certo que a Consello de Economía, o Consello de Economía ten un hilo directo permanente co director e os directivos da fábrica, no? E eu estou informado desas de cuestións e digo, se si non conseguimos que mareas nos deixe debatir no Parlamento esa cuestión, pois tenemos teremos que buscar outra solución. É certo que vamos a tardar unhas semanas máis, pero Citroën tenga o compromiso da Xunta de Galicia co que nos costou a todos conseguir uh -huh. que as furgonetas novas se fixeran aquí tengo o compromiso que buscaremos a solución legal dentro das dificultades que temos pero Citroën non se pode parar e as furgonetas non se poden parar Antes das municipais, falando de Citroën lle preguntaba a, a vosted de presidente é optimista de cara ao segundo modelo que está a loitar precisamente a, a Xunta de Galicia para poder competir con outros países e poder traelo a nosa cidade segue sendo a estas alturas e xa no ano 2016 optimista para poder Dile, traer este segundo modelo bello, Vimos ahora de Freire ¿no? de, sí. poñer, de poñer aquí mm. ya un, un buque escola, uh, da escola da escola da Marina a uh, Indonesia eh, Ese contrato se firmou en xuño do ano 2013 e empezou a construirse en xullo do ano 2015, dous anos despois. Non? Sí. E hai unha cousa que aprendimos no sector naval, que mentras o contrato non este asinado, non hai máis que unha expectativa. Na, mentras non consigamos un posible tercer modelo para Citroën, Vigo... Simplemente hai unha expectativa Sabemos, porque traballamos no anterior Que non é fácil Claro Non, non é fácil eh, competir con Portugal Non é fácil competir con Eslovenia Non é fácil competir con outros países Donde citronen ten fábricas, incluído China Sí. Pero estamos falando cos directivos Desa posibilidad, pero xa eu digo De momento non hai máis que unha expectativa Unha expectativa que está aí, despois saberá sí. que competir Pero si é, si é real, non? Eh, estamos compitiendo es decir, Estamos claro. no partido pero o Celta lle costa moito ganar todos os partidos, eh? porque estamos claro. na mellor liga, eh? e España é un dos países, despois de Alemania e despois de México e de Brasil, que máis coches fai no mundo. E, por tanto, estamos nunha liga, na Champions League de, de automóvil, eh? non foron fáciles as furgonetas, foi un testigo presencial con elas sí. eh, nos reunimos moitas veces cos directivos de PSAP en París eh bueno, ao final sacamos eso, no, pero eu eh, simplemente digo, mire, neste momento o que temos que facer na miña opinión en Vigo é eh, garantir o, o pedido dos 2 millóns de furgonetas novas. Traballar para mellorar a eficacia e a eficiencia da factoría. Seguir coa zona franca de Vigo buscando solucións para Citroën. Eh, por suposto, nos estamos competindo, pero claro. no, no, non podo adiantarlle máis porque calquera outro sería unha frivolidade. Se Quérame que sería unha frivolidade. Navalia está aí, preparándose xa para esa cita importante. No seu día, pechouse ou iniciáronse as conversas con Pemex para eh, traer eses, eses contratos. ¿Qué expectativas tenvoste de presidente agora que por exemplo eh, tumbouse esa decisión da unión Europea de o, do tax Lease, o outro día falábamos coa consejera delegada de, de pimar de ese asunto que expectativas crevoste de que poden abrirse en navalia que pueden abrirse en este ano 2016 uh, bueno en este momento estamos unha carteira de pedidos navais, eh, firmados ou en eh, nos últimos trámites de firma unos mm, 2.000 millóns de euros Freire ten carga de traballo, por exemplo a ano 2018 ten contratos asignados por 333 millóns de euros, só so Freire temos un terceiro flotel en, en Barreras, un minicrucero uh -huh. en Barreras temos eh, tamén a Ría Pontevedra Nodosa, temos Cardama temos neste momento pois eh, proxectos de enerxía eólica marina en Ferrol por un valor creo recordar de unos 300 millóns de euros temos a piques de pechar pero aí non o conseguimos co armada australiana e eh, coarmada árabe saudita eh, si eso for así estaremos falando de contratos Que sumado superarían os 3.000 millóns de euros, uh -huh. pero eso son as expectativas claro. avanzadas. Pero en este momento Galicia ten 2.000 millóns de euros no sector naval, xa confirmado. ¿no? Bueno, pois pues navalía ten que ser un antes e un despois. Vosté recordará eh, a dificultad que pasamos cando o comisario da competencia, sí. o socialista Almunia, pois pues, eh, Betou, o sistema de amortización anticipada dos barcos, o coñecido Tax-Lease, nos quedamos impedidos. Durísimo Estuvimos a sector, punto sí. a piques de pechar os asteleiros ¿no? recurrimos e gañamos e a industria naval galega a industria naval viguesa pois, se apretou os dentes, traballamos formamos o personal, fixemos produtos de innovación, salimos os mercados exteriores, inyectamos liquidez aos asteleiros porque non podían pedir axudas aos bancos porque estaba recurrido o sistema desas axudas. En definitiva, creo que se fixe un bo traballo e hoxe os traballos do sector naval da Ría de Vigo e do Conxunto de Galicia e os directivos dos asteleiros pois superaron esa profunda crise económica, A Valia ten que ser a mellor Navalia dos últimos anos. Sí. Veremos, pero o certo é que a expectativa do sector naval galego neste momento é unha expectativa que eh, soñábamos con ela fai 4 ou 5 anos. E soñábamos tamén cun acordo no tema da área metropolitana, houve avances importantísimos, o vicepresidente da da xunto, o alcalde de Vigo, o resto dos alcaldes avanzaron de maneira xa o oh, toco madeira, definitiva para pechar este asunto da modificación da lei da área metropolitana e incluso conversa xa para tentar desbloquear o asunto da incorporación de Vigo o transporte metropolitano Estamos ás portas dese gran acordo, presidente? Ou podemos estar ás portas dese gran acordo? Mire, cando me presentei por primeira vez a presidente da Xunta no ano 2009, me fun diputado por Vigo. Levaba no programa electoral facer unha lei de área metropolitana en Vigo. Houve 30 anos de, de autonomía en Galicia, non? Me nunca se fixera. Eu, o meu domicilio está en Vigo, pago os meus impostos en Vigo, teño a miña casa en Vigo, eh, coñezo o anhelo de Vigo de establecer unha estrutura administrativa operativa para que o medio millón de personas que viven, vivimos neste contorno podamos ter pois, máis asilidade na toma de decisións. E, presentamos unha lei, aprobamos unha sí. lei, non? Portanto, hai unha lei de área metropolitana en Vigo vixente. O alcalde de Vigo eh, non, non aceptou esa lei, non quiso constituir a área e eu, por prudencia, pois non constituímos a área. A pesar de que todos os restos dos concellos, quero recordar, salvo un, estaban todos de acordo. Bueno, entón, eh, do que se trata ahora é de limar as dificultades que interpreta a Corporación de Vigo sobre a lei. Xa yo dicen que así vamos a limar, non? me trouxo dúas alternativas cando tivemos a, a entrevista no mes de xullo e estamos traballando nesas dúas alternativas ademais falamos con todos os alcaldes sí. que as alternativas do alcalde de Vigo hai que contrastarlas cos alcaldes 13 alcaldes restantes para conformar a, e as corporacións de, cada consello porque transferir competencias do Concello de Nigrán, do Concello de Bayona, do Concello de Mos, do Concello de Moaña, de Cangas, eh, hai que falar coa xente, ¿no? porque non se pode impoñer. Segundo, porque ademais a área metropolitana non é un, un proxecto de, de un concello, por moi importante que sexa, non? A área metropolitana é un proxecto do goberno da Xunta. Sí. E en segundo lugar, porque isto non se aproba en reunións eh, informais que se producen en algún concello, Non, non, non se aproba no Parlamento. Entón, eh en neste momento hai avances, como xa me comprometí no mes de xullo, eh vamos a buscar a coronación de área metropolitana que estamos a piques de constituir. Que pretendemos que a xente nos crea. Eh para que a xente crea en que a área metropolitana é útil, uh -huh. o primeiro é que se xa máis fácil moverse desde nos barcos e nos autobuses urbanos e interurbanos da área. E eu creo Como xente e como eh, veciño de Vigo Que eu non podo renunciar a que Vigo teña un transporte metropolitano máis caro Do que ten Coruña, do que ten Ferrol, do que ten Santiago, do que ten Lugo Porque xa o teñen E eu como presidente da xunta asinei cos alcaldes das áreas urbanas De Coruña, de Ferrol, de Santiago, de Lugo Un transporte metropolitano que está funcionando E é o mesmo modelo que queremos para Vigo, non? Entonces, eh, eu supoño, supoño que Vigo, eh, o alcalde de Vigo, a Corporación de Vigo, non dirá que non os eh, ciudadanos de Vigo, os comercios de Vigo, as tiendas de Vigo, os restaurantes de Vigo, para que a xente poda vir aquí e entrar en Vigo en condicións iguales, non digo mellores, sí. Non podemos non teníamos por que renunciar a que foran mellores no futuro, pero polo menos que se iguales o que está ocurrindo desde fai anos En Coruña, en Santiago, en Ferrol e en Lugo Por certo, eu asinei todo o transporte metropolitano Con todos os alcaldes socialistas da época O alcalde socialista que estaba En Ferrol, en Lugo, en Coruña e en Santiago ¿no? Por tanto, eu espero desecho Que do mermo xeito que a xunta financia 80% do transporte metropolitano uh -huh. E o resto dos concellos están financiando O transporte metropolitano Pois eh, o concello de Vigo se sume Para financiar ese transporte metropolitano Que o que máis beneficia non teña voste ninguna dúbida, é eh, o comercio é, eh, a, eh, a, a, a zona de hostelería de Vigo. E se poderán ter en conta as especificidades precisamente dese de transporte urbano de Vigo, que foi un pouco o plantexamento que lle fixo o alcalde o vicepresidente Rueda, Por no lo que topo. sabemos, o que trasladou o alcalde de Vigo é que non quería pagar máis dunha cantidade, non? Pero, eu entendo, pero como se si digo, bueno, en toda esa xunta tampouco paga máis cunha cantidade. Se a xunta paga 80%, de viaxes do custe de abaratar os viaxes que fagan os vigueses, o lógico é que o outro 20% o pague o concello de Vigo. Como está pagando o 20% o concello de Moaña, o concello de Cangas, o concello de Mos, uh -huh. e todos os concellos onde temos transporte. Eh hai transporte urbano na Coruña, no? Sí. O Concello da Coruña, do PSOE, do PP E agora de Podemos Está pagando E tamén hai transporte urbano en Santiago E os Concellos do PP, do PSOE e de Podemos Están pagando ¿no? Pero insisto, eu espero que a área metropolitana A xente empeza a ver para que lle vale Porque se si a xente empeza a notar Que isto é un acordo político Pero que o final O transporte máis caro en Vigo Que noutros lugares que non son área metropolitana o abastecemento e o saneamento de auga. Eh, non eh, se utiliza todas as capacidades que dá o transporte metropolitano en outros servizos públicos, ao final, pois mire, diremos, si sí, temos unha área metropolitana, pero os vigueses que gañamos? con ter unha área metropolitana. E esa é a pregunta que convén respostar. O tren de alta velocidade, eh, 2018, outro día estuvo a ministra en funcións en, en Berín, tamén estivo en, En Otero estivo en, en Puebla de Sanabria vendo esas obras, marcando os os prazos. Claro, aínda non sabemos cal vai ser o novo goberno que que estea en Madrid. Eso preocupa, oye presidente, non sei se os prazos para que chegue AVE, que é fundamental para o desenrolo da da nosa autonomía. Moi. Nos no? preocupa, efectivamente. Nos preocupa por qué? Porque neste momento estamos lanzando eh, os últimos obras de eh, de conexión entre sí. Ourense e Lubián, non? No mesmo xeito que a ministra en recesión económica, a ministra Pastor, pois foi quen de finalizar o tren do Eixo Atlántico, foi quen de facer a primeira estación do AVE, a estación de, de Vigo, e foi quen de demostrar que o tren de alta velocidade en Galicia é eficiente, e o tren que vai de Vigo a Santiago, Pontevedra, Coruña, é un tren que incrementou exponencialmente o número de pasaseiros e é un dos trens con máis pasaseiros de toda España, Eh, do mesmo xeito que a ministra foi quen de que en plena recesión económica AVE chegase a Zamora e, polo tanto, agora estemos xa en condicións de chegar prácticamente no mesmo tempo en automóvil, en coche, que en tren, eso sí, en tren costándonos 50 euros e de volta a viaxe, mentras que a gasolina do coche xa supera ese importe, máis os peaxes, pois eh, claro que me, me preocupa moito, non? Por qué? Porque necesitamos todavía o presuposto do ano da Zasete e da Zaoito para concluir as obras. Se si non se siguen invertindo eh, máis de 1.500 millóns de euros cada ano, automáticamente esas obras non van a chegar a tempo. E calquera ano que, que perdamos en eh, ano donde vamos a ter menos turismo menos número de viaxeiros que echa a Galicia e agora que Galicia tamén está lanzada no ámbito do turismo e eh, que Galicia incrementamos o un 12% o número de viaxeiros que chegaron a Galicia no ano 15 o doble do que incrementou a España pois sería fantástico ¿no? que os viaxeiros para entrar nas Rías Baixas saiban que dende Madrid en tres horas pois están nas praias das Rías Baixas. ¿no? Eso para Vigo e eh, para todo o Galicia sería espléndido e por iso, en fin, cando escoitamos a xente podemos decir que, bueno, que iso é un tema de ricos, ¿no? Pero ric... non é un tema de ricos coller un tren. Os ricos non collen os trenes. Non van nos seus vehículos de alta gama ¿no? entón, eh, ou van en avión pero eh, se si o tregui da Volta a Madrid en este momento custa 50 euros ese é o transporte da xente normal ¿no? da xente que non ten esa disponibilidad económica e tamén escoitamos a ciudadanos pois decir pois que o tren noroeste non era rentable, non? Uh -huh. Bueno, nos preocupa efectivamente esa situación. É, é difícil superar o investimento que fixo o goberno do, de, do presidente Rajoy e, e é difícil superar o compromiso da ministra de Fomento con Galicia, no? E por eso non nos gustaría que o Ministerio de Fomento seguira invertindo en Galicia. Quería preguntarlle, antes falábamos do Conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez Almuña, polo Álvaro Cunqueiro e pola reestructuración da área sanitaria de, de Vigo eh, hai incluso pois eh, protestas moitas veces dos, dos sindicatos falando de que vai pasar con Meixo Eiro tamén estamos co debate de que vai pasar co, co Pirulí, coa torre do, do Hospital Xeral como ve vostede que a máis é un tema que coñece a perfección xa non por ser de Vigo senón tamén sí. polo tema da sanidade como analiza vostede o contexto de do Álvaro Cunqueiro agora mesmo como referencia pero o tema que papel ten que xogar o Meixo Eiro e que podemos facer co, co xeral, coa, coa, torre, presidente? Mire, non sabíamos que eh, o traslado do, do hospital xeral <coughs> Cies a o Álvaro Conqueiro <coughs> iba a ser moi difícil, non? Iba a ser moi difícil porque se si é difícil trasladarse de casa, imagínese trasladar de traballo 5.000 personas. E iba a ser difícil, ademais, porque eso supoñía non son traslado de un hospital a outro edificio, sino que supoñía unha fusión de servizos do hospital de Meixoeiro co hospital Xeralcíes, que sempre traballaron de espalda. O hospital Xeralcíes tiña unha población, o hospital de Meixoeiro tiña outra. O hospital Xeralcíes atendía en urxencias a determinadas personas, o hospital de Meixoeiro atendía a outras. E agora os eh, compañeros de urxencias do xeral e do mexoueiro traballan xuntos e no mesmo hospital e atendendo a todos e así co servicio por exemplo da UCI uh -huh. ou outros servicios clave no? Por tanto non foi só un traslado foi un traslado máis difícil que fixamos nunca en Galicia foi a fusión de dos hospitais de forma simultánea e foi a inauguración e pois, pues, a posta en servizo de, do hospital máis importante que nunca se fixo en Galicia no? hospital novo como é o hospital Álvaro Conqueiro sabíamos que íbamos a ter dificultades o que non sabíamos era que eh, había eh, algúns políticos que non iban a axudar no? Que había algúns políticos locais que en vez de axudar para que Vigo se sea un referente sanitario en España, utilizando a mellor infraestructura que podemos facer, pues se utilizara os problemas do traslado como un como unha confrontación política. Eso efectivamente dediquéme bastante tempo a sanidad nunca o vira, ¿no? Cando abrimos o hospital de Fuenlabrada, ou se abre un hospital en Alcorcón, ou se abre un hospital en Majadahonda, pues lógicamente todos traballan para que ese hospital eh, funcione. Por qué? Porque é a primeira empresa da cidade, no? Hospital Alborcúnquero e Citroën son as dúas grandes organizacións. Unha pública e outra, pues, da de, de multinacional francesa, no? Ben, eh, agora... Eh, Empezas as cousas a cuajar, a cuadrar, e sí. eu agradezo aos médicos a paciencia que tiveron, o personal de enfermería, a todos, ¿no? porque non era fácil empezar a traballar de, de, hoxe pa mañá. no, sí. eh, no, non, non é cuestión de que fixáramos durante seis meses, non, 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 de hoxe pa mañá. Por qué? Porque tínhamos que seguir prestando asistencia sanitaria, porque viña o inverno, agora este inverno, e iba a empezar as gripes, e por eso fixemos un traslado probablemente de unha forma eh, demasiado abrupta, Eh, pouco planificada E eh, fixemos un traslado E eu eh, pío disculpas polas molestias E eh, polas dificultades do personal e dos pacientes. Agora ese hospital cada semana que pasa se consolida máis. Hoxe ven unha entrevista ao xefe de servicio de microbiología, sí. Bueno, e ven unha entrevista un profesional de reconocido prestixio dicindo que o Álvaro Cunqueiro claro que vai a ter un laboratorio, non? Que o laboratorio de programado, se dicir o laboratorio das mostras que collemos nos centros de saúde do Morrazo, o centro de saúde do Sur, da área metropolitana, se farán no mexoeiro Lógico. Por qué? Porque son eh, eh, pois pues, eh, sangue que hai que analizar de forma programada. Que a urxente temos que facer un hospital do Meixo de, de eh, Álvaro Cunqueiro. Pois pues, tamén é lógico, acreditamos en consecuencia que temos dous laboratorios, ¿no? É eh, interesante esa entrevista, me parece un un profesional comprometido co sistema público de saúde, ¿no? Que son hai mesa dos profesionais. Vamos a seguir traballando no Meixoiro, por suposto, que é o compromiso, pero fíxese o que se pide, eh? En recesión económica, facer un novo hospital. 350 millóns de euros. Ese hospital costou máis que a Ponte Grande. Foi a obra pública máis importante cunha administración pública fixo nunca en Vigo. Mm. Bueno, pois tamén se pide pois renovar o hospital do Meixoiro. Pois vamos a renovar o hospital do Meixoiro. Agora estamos facendo o laboratorio e tenemos que seguir mellorando as fachadas e tenemos que seguir mellorando eh, o funcionamento interno do hospital. O hospital Xeral el CIES. Que se pode facer, presidente? Pois, é, é unha boa pregunta. O primeiro é que saber quen é o propietario, non? E o propietario é a Tesorería da Seguridade Social porque esos hospitais se transfiriron a Galicia, pero non a propiedade. Uh -huh. a, a, nos somos propietarios do Álvaro Conqueiro, pero non somos propietarios de ese, do Pirulí, por falar eh, en términos sí, que nos entendemos. ¿no? Bueno, o primero é que, se si temos algunha proposta, nos plantexamos a Tesoría de Seguridade Social que necesitamos seguir utilizando para temas asistenciais a parte baixa. ¿no? e vamos a seguir utilizando. Pero outra parte, pois a verdade é que a tesoría ten que decidir. Que nos dicen a nosos expertos? Que nos dicen a nosos arquitectos? É dicir, que ese hospital ten unos problemas estructurais, uh -huh. e que, polo tanto, ese edificio non aguantaba máis tempo dedicado a temas sanitarios, nin a outros temas. Eso é o que nos dicen. E cando tens un edificio enfermo, tes que ser consciente de que se utilizas un edificio enfermo eh de, de forma masiva o que estás eh produciendo riscos, ¿no? Bueno, en fin, yo eh, creo que eh, si hai alguna eh proposta se pode analizar, temos que falar co Tesería de Subvidiada Social, pero temos que profundizar eh na situación estructural da do edificio, que é un edificio que leva moito tempo en pé, con técnicas constructivas da época e un edificio que presenta eh, dificultades estructurais, según nos informan os arquitectos, graves. E, en consecuencia, non é que estemos ante un edificio que amenace ruína. Non, pero sí que non se recomenda para utilizarlo masivamente doutros fins que conleve un trasiego de persoas ou de usuarios importante, no? Pero en definitiva, mire, nós estamos yo aseguro, eh, decir, Vigo mm -hmm. vai a ter ten un dos grandes hospitais de España, eh a pouco que sigamos mellorando os eh, o catering, a cociña, que sigamos me, mellorando determinadas cuestións de funcionamento interno non sanitarias, senón eh, para sanitarias, a pouco que xa melloramos o parking, o parking de ese hospital é o parque máis barato de Vigo, é uh -huh. o parque en sí, público máis sí. barato de Vigo e o parking máis barato de todos os parkings do resto dos hospitais de Galicia eh, bueno, pues... E algunha posibilidad de complementar o do Concello de Vigo ese que vai facer gratuito con algún outro por parte da Pois pues a ver se é verdad, ¿no? que fai un parking gratuito, porque esto le vamos falando moito tempo, ¿no? espero que antes de que finalice esta legislatura nunha parcela que ahora parece ser porque descubrimos que era do Concello pois pues, se si quere facer unha esplanada para que outros coches a parquen, me parece ben pero as tarifas do parking para traballadores nosos, pois sí. pues, eh, aí creo que son 500 ou 600 plazas gratuitas Os bonos para aparcar aí durante todo o mes Son os máis baratos de Galicia E tamén para os usuarios eh, Que van a ese, a ese parking Pois son eh, un parking moito máis barato E moito máis accesible Do que eran os parkings Dos usuarios que iban ser al CIES no? sí. Porque aí tiñan que pagar as tarifas autorizadas polo Concello de Vigo, dos parkings públicos e como vostedes sabe, son carísimas sí. en relación co parking público do Hospital Novo Unha última cuestión, presidente, que ademais é doble porque está a escoitar moita xente esta entrevista do Morrazo e tamén moita xente da área metropolitana, xa que falamos da, da área metropolitana, quería preguntarlle se vai seguir ese ritmo de investimento da Xunta de Galicia co tema da, da vía do Morrazo do desdoblamento e un dos proxectos que está aí en riba da mesa sempre que a Vigo Porriño, a autovía Vigo Porriño que atemos aí agardando que pode ser a modificación, sí. que eso depende de fomento, pero non sei como como analiza estes dous asuntos, presidente. Si, sí, vamos a ver, eu creo que durante a recesión tivemos a sensibilidade, eu das cousas que estou orgulloso como presidente da Xunta, aínda que tarden un tempo recoñecerse, hai moita xente interesada en que non se recoñeza, pero me sinto moi orgulloso como diputado dúas veces por Vigo de que Vigo sexa a cidade onde máis invertimos en Xunta Galicia nos últimos sete anos. Se mire por onde se mire, se compare o que se compare, ¿no? Solamente na depuradora de Vigo pois é a infraestructura hidráulica eh, maior que se está facendo na cornisa atlántica en Europa. É a infraestructura hidráulica donde máis invertiu a Xunta de Galicia na historia da Xunta de Galicia. Iso unido ao hospital, pois agora nos tocan máis cousas, claro, e temos que facer unha estación de autobuses en Vigo. Uh -huh. En canto teñamos o terreo, a faremos. E temos que fazer a ciudad da justiza, que durante dous anos pois, non se iban a dar o terreo, pero ao final non nos deron o terreo e pola contra caiu o plan xeral. A ver se agora eh, de verdad nos dan o terreo definitivamente. Pero temos eh, que ampliar a autovía do Morrazo. O corredor do Morrazo é un dos que máis tráfico teña. Non? Sacamos, sí. licitamos a primeira, o primeiro tramo e agora temos que licitar o segundo tramo non? para desdobrar o corredor ata Cangas. Non? Uh -huh. Claro que temos que fazer cousas. Non? E puxemos todo o solo industrial industrial, propriedade da Xunta na comarca de Vigo, pois con as rebaixas eh históricas, non? Pois eh, a poucas euros metro cuadrado se si alguén quere ir polo dereito de superficie, non? e despois pode mercar a propiedade no, mm. no tema de Vigo Porriño é unha a, autovía con dificultades eu agradezo eh, esa disminución da peaxe dos eh, camións pola autoestrada para disminuir eh, as dificultades da autovía e eu agradezo tamén a proposta que chegou o Ministerio de Fomento coa alcaldesa de Mos para eh, buscar un, un, un proxecto alternativo a unha, a unha autovía complexa, perigosa feita fai moito tempo por certo, os que máis neste momento están criticando a autovía son os que a fixeron esta autovía se diseña eh, durante un, un goberno Partido Socialista e agora parece que os culpables son os que chegan ¿no? pero en fin, eh, hai boas noticias para o sector de infraestructuras para o sector naval para el sector sanitario en Vigo vamos a seguir trabajando. Presidente, muchísimas gracias por estar aquí en Vigo y por hoy y por achegar sus estudios. Gracias Muchas por gracias. la oportunidad. De... El presidente de la Junta, Alberto Núñez Feijó, que nos ha acompañado llegamos así a las 2 de la tarde gracias por la deferencia que ha tenido con Radio Vigo, Alberto Núñez Feijó, dos de la tarde, hasta mañana.